Cando a esquerda galega dá clases maxistrais en redes sobre como a xente de Vox fan algo que efectivamente é moi fascista, que é colocar o inimigo, colocar de todo o malo e mesturar migrantes con mulleres, con todo isto. E ao mesmo tempo leva anos atacando mulleres como a min, que defendemos que unha muller é muller porque naceu unha nena, que iso é o noso sexo, e en cada acto, en cada ataque, nos din que atacamos a nosa cultura, atacamos a nosa lingua, que somos racistas, que somos, atribúennos todo o malo, caen noutra terrible contradicción. É ver en Vox o que eles mesmos levan anos facendo.